Sabes, o lío que hai aquí sempre coa xente que ven coller a ameixa e eso e pensa que se pode, que nace solo. Eu sei, pero ti contame por se hai xente que vexa isto que non sabe. Touriñán teno claro, Carlos Blanco tamén, pero moitos turistas que visitan a Illa de Arousa aínda non. O marisco nin nace só, nin é de todos, senón de quen o traballa. As mariscadoras da illa, fartas dos roubos nas súas zonas de produción, decidiron lanzar unha campaña para defender o seu traballo. É moita xente pisándoche, moita xente escarbando, non podemos decirlle non baixes, non baixan, pero o único que lle pedimos, solamente lle pedimos que respeten o noso traballo, nada máis. As mariscadoras recoñecen que o incremento do turismo nos últimos anos está complicando a súa actividade. O que piden é que se teña en conta o seu traballo á hora de gozar dos areais. Creen que ambas actividades son perfectamente compatibles se os visitantes respectan a súa fonte de vida. Realmente fanos moito daño. Ahora mesmo está o desove moi pequeniño, empezan a escarbar, e claro, eles dinche, dúas ameixiñas non fan nada. Si, dúas ameixiñas somos moita xente, e ao final acabanos deixando todas as playas reviradas así, entón é un problema grave. Eso dino moitas veces, total, por un pouquiño que levas ti, outro pouco que leva eu. Non, así. O vídeo está protagonizado por Carlos Blanco e Xosé Antonio Touriñán. Nel participaron tamén moitas das mariscadoras insulares que quedaron encantadas coa experiencia audiovisual. Fixeron o vídeo, incluso veu un fotógrafo co dron que nos persigue un montón e se traballou moito con nós, que veu en mareas todo o tempo, gravounos, fixo ese vídeo tan bonito. A campaña está calando moita sona nas redes sociais. Creen que o toque de atención definitivo para que ninguén poña excusa cando é pillado na hallada. Unha boa campaña, a ver se é desta, cando non chegamos a onde eles, nos din, pois non sabía nada, porque as redes sociales casi todo o mundo as ve e eso recorreu miles e miles de personas. Sen dúbida un xeito viral de loitar por unha reivindicación histórica. Xente grivina.